Estamos nun paso de fauna nunha gándara galega, preto dun río. Durante o día, un tordo axexa a cámara buscando insectos. A noitiña, chega o tempo dos xabaríns. Primeiro un gran macho. Despois unha femia achégase moito máis e podemos ver que está aleitando, aínda que os raións deben de ser moi cativos e non a acompañan a este lado do río. Agora un rato bule entre as herbeiras. Deixando un rastro que non tarda en atopar a xeneta. Xa mencendo, a xabarina volta o seu cubil e o tordo nos visita de novo.